Os contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Hoxe, nos contos da Miñoca, temos a unha convidada moi especial. Ela naceu na Coruña en 1957, é licenciada en Filoloxía Hispánica e Galego-Portuguesa pola Universidade de Santiago de Compostela, titulada Superior en Violín, e formou parte da Xove Orquesta de Galicia. Poeta e música, en un momento da súa vida tivo que elixir entre unha cousa e outra e decantouse pola palabra. Traballou como profesora de secundaria no IES Isaac Díaz Pardo de Sada e desenvolveu unha intensa actividade cultural. Participou en seminarios, en recitais de poesía, deu conferencias e colaborou nunha chea de publicacións periódicas. Ela é Luisa Villalta. Moi boas tardes, Luisa. Hola, boas tardes, Cristian. Luisa, por que comezaches a estudar música? Pois baixei os sonidos ao silencio da necesidade e púxenme a escoitar. Para ti, que é poesía? Isto é poesía. Un ruido provocado. Non ornamento sonoro. Arabesco para as pontas dos dedos. Innecesarios encaixes para a alma. Dormir ou sentir a levedeza da onda cando apenas chega a romper. Provocación de boca con fame. Isto. E a fame adormece ou reclama. Fronte á rutina, o rito da palabra tensa a pel do mundo, un tambor que desperta. A pel estremécese porque recoñece a morte que baila fora da tumba. Isto é tamén unha muller que resiste. E a música? Calquera que fose o principio de todo, o único seguro é que produciu un ruido. Só falta unha intención expresiva. Só falta aplicarlle un significado para poder definilo como música, ou tamén como palabra. O ruido do mundo expresa o cume, da esforzada conciencia en melodía. A noite é unha campá, eco do día, e o vexetal silencio todo sume. Luisa, a Orquestra Junior do noso conservatorio ten unha sorpresa preparada para ti. Escoitemos. ¿Pasa qué? ¡Subimos nube! ¡Que ahí ven! Despois desta fantástica versión de As Aves, o terceiro movimento do poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, tocan as preguntas da Miñoca. Unhas preguntas rápidas que facemos a todas as convidadas do podcast. Anímaste. Por suposto. Da Miñoca. Un instrumento? O violín. Un lugar en Galicia? O barrio de Monte Alto, na cidade da Coruña. Un animal? O papagaio. Unha palabra? Ruido. Un libro? O outro lado da música, a poesía, de Luisa Villalta. Unha cor? As cores do sentido. Un compositor ou compositora? Johann Sebastian Bach. E como é habitual, unha frase para despedir o programa. Silencio me chaman, porque neste tempo en que vivo non se me escoita. Os contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.